máxico e o gato do espacio que chegou aquí. Doraemon ten un teto máxico, Doraemon, o gato cósmico. Que chegou aquí e pode facer realidade todos os teus soños. Robos e máquinas voadoras pode crear. Se un desexo terás que pedir ao gato cósmico. Visto é o corrocóptero. Corren tras el, buscando a ilusión, gañamos con él. Doraemon ten un teto máxico e o gato do espacio que chegou aquí. Doraemon ten un teto máxico e o gato do espacio que chegou aquí. Doraemon, Doraemon, Doraemon. Un cento de anos pasou, o século chega a súa fin. Un cento de anos pasou, mandaronme chorar e eu rir. E pensei que a chave está entre o yan e o yin. E cando miro ao meu redor, o mundo está a agardar por min. E todo que entender eu vin, cando ainda era un galo vin. E todo que entender eu vin, hoxe non me entra no máis. Non sou granceiro, non son nin digno de devoción, mas o son do corazón é o que me guía con paixón. Respostas non quero, non, tan só sentir ilusión, pois o son do corazón é o que me guía con é o que me guía con paixón. Non sei cara onde vou, só sei que o viño matou. Os meus miolos xa están feitos un Cristo, non sei onde van. Só sei que estaba bailando na feira de Chantada. Chegou Ramón da Vendimia, ofreceu algo que me calmara e foi
Eu non teño... Pois eu vou chegar onde elas sen... Verdad, a ver. Eu non... Isto era... I can feel a stirring in my soul like never before. Fora quen de parar de Isa. Pois a cousa é máis fácil. A cousa é que teño que ser quen de pararlle a merda esa. Se lle paro a merda esa, está feito. Pero se non, estamos sempre nas mismas. Vale. A swift retreat can be most effective tactic at times. Pero... Bueno, polo menos xa avanzamos algo. Algo é algo. Polo menos xa avanzamos un chisco. I will lend you my aid. Vamos a matar a esta. Fuera. Vale. Pensei que morrera. Vale. Penso que todo isto só tiña explorado. Vale, non queda ningún máis. Que tal, Javi? Que tal, meu? Fanático demonizado. Que carallo, fanático demonizado. Agardo que non sexa este de aquí. Pois ten que ser alguén de aquí abaixo. Tacatá. Se pode saber por que aí me baixou... Must have seasoned warriors among their ranks.
un nivel. Así de gratis. Por aquí no más. Aquí tampouco. Escoitarme moi baixiño. Pois... non che sei. Agora, mira, a ver. Pois onde está portanto tampouco mellor. Teño que marcarlle un altavoz externo deses. Non sei se anda Cat por aquí para mirar. Se non poño o meu directo un momento e... Cheiro. Pois ao fin non atopei onde carallo están as chaves. Au. Pito. Non quería facer iso. This is not where Cao Cao falls. Que lle metín... De algún xeito metinlle electricidade a miña arma. Está pechado, non pode abrirse. Hostia. Pero aquí dentro... Yo entro aí. O xogo está ben, pero ti moi baixo. Joder, pois. Outro día que me dicíades que estaba moi alto, eu sei que estou moi baixo. A ver. Así mellor ou sigo todavía moi baixo? Ah, e morreu. Vale, que por aí tamén fun cheirar. Puta. Baixo é como se estiveses moi longe. Joder, pois o micro teño aquí, a non ser que me este collendo outro micro. A ver, micrófono. Non, está me collendo o micro, ben. Vale, a ver se agora. Agora mellor ou subo un chisco máis. Tiki. Pero fala. Home, me falarei, xa estiven falando. Non te vale con que estiven falando ou que? Mellor ou peor?
Bueno, peor non creo. Mellor ou todavía non é suficiente. Escoitas baixo. These corpses are fresh. Keep your eyes sharp. Escoitas algo baixo, pero mellorou. Hostias. Buah. Tamén pode ser que outros días este berrando un pouco máis. Porque teña máis enerxía. A formidable enemy awaits. Ready yourself. So, this battleground is to become my grave. I owe you my life once more. A ver, o cacao fai algo. Morrer outra vez. Merda. Agora escoito ben eu. Agora ben, Veticat, que tal? Agora mellor, peor, igual. Visamos directo. I will lend you my aid. Por aquí ven. Mellor, pero sigue estando o xogo máis alto que a ti. A ver. A ver, porque son unhas pelesas. Agora isto ten que estar altísimo, vamos. É dicir, agora tedesme que estar escoitando berrar. Peña. Joder. Ponme prácticamente insta-kill. Que merda esa. Joder, cao los huevos. Joder. Vale, pois está isto, vou pechar aquí. Despois outro día vou ter que baixar de novo o filtro, porque xa estou escuitando de que que sonas moi alto, que que me están os veciños petando na porta, que por favor. A ver. Podo tentar ser máis agresivo que a merda esta. Podería intentalo, ser máis agresivo. A ver, pa ti. Pa ti. Pa ti. A outros han morreu tamén.
sea, morrobo novo. Joder, en serio, tipo. Pero, non estás dentro do... Pois non, non estaba dentro de... É dicir, acabo de malgastar o ataque especial. Joder. Non sei se estuvo unha posición como para meterme nun combate así, Ai. I will lend you my aid. Menos mal tamén che digo que conseguín o posto este aquí abaixo. Se non a nivel 2, el está a nivel 8, creo, non? Pois sí. Vamos facer un chisco de trampas. Kat, faime un favor. Joder. Busca nesta zona que non sei que zona como se cara se chama esta zona bueno, na mansión de Zang ou algo así. Busca ver como abrir las portas ou como entrar nas bandeiras estas, porque non sei se que me estou saltando eu unha chave ou se que teño que vencer o fulano o becho este para poder abrir as portas de abaixo, as celdas, todo iso. Eu foi, por favor, búscame aí a ver como se fai iso. Joder, por non estar atento. Maravilla. Se non me especificas mal, vamos. A ver, o capítulo chamase... Que tamén o podías ver ti, que ti podes pausar o vídeo, míralo, pero bueno. A caída do eunuco corrupto, chamase o capítulo.
Joder, que mira que mete hostias, Vale, adiós. Merda. Non quería facer iso. This is not where Xiao Xiao falls. Joder. Go again. Ay. Vale, Freddy. I will lend you my Que tal? Pois estou moi canso. Joder. I owe you my life once more. Pois falla, joder, proveito. Such ferocity. They must have seasoned warriors among their ranks. I must learn from my failures on the battlefield. How very irritating. You do not intend to perish here. Pois non atopo nada. Se busques unha guía desta misión, non che aparece como pasala? O sea, o combate non. Pero... ten que haber algún xeito. Cando vences a esta, o único que se abre é un sitio con pedras. E non che aparece nada de como conseguir os altares ou tal, como poñer as bandeiras ou... Porque eu imagino, polo nivel que ten ela, polo nivel que teño eu, joder. I must learn from my failures on the battlefield. A xente chega esta con nivel 7, claro, teño nivel 5. É dicir, faltame... Faltame 2 niveis que son os niveis que hai das dúas bandeiras que hai aquí abaixo, pero esas dúas bandeiras eu non sei como chegar a elas. Porque dime que hai unha porta pechada ou non sei que. Que tal a presentación, Freddy? Ai.
E que fai me falta unha chave ou algo así. No, pois eu tive un día bastante liado. Xa mira checando como hice directo. Joder, perdín xa. Es alguén que se parecía moitísimo a min. Donde, amigo? Bueno, mandarme outro día unha foto dun fulano que sí que era... Ya, tiña certo aire. Está pechado, non pode abrirse. Hostia, menos mal. La serie divertido, ¿eh? Yo non sei se será o día para este tipo de shows. ¿Ves? Parece que está pechado, non pode abrirse. O 124 en Ponte, 25 en Coruña. ¿Y hay de comer? Ah, entonces puede ser que me mires. Vamos. Collérame na boca depende do que me faga. Vale. Por aquí tampoco hay nada. Aquí Safún. Por aquí tampoco hay nada. Y aquí abaixo, ¿dónde está o gigante este? Such ferocity. They must have seasoned warriors among Uy, que non their teño. ranks. There's little more we can do now. Sinto, pero non atopo nada. A ver, un momentiño. Tiri, tiri, tiri. Tiri, tiri, tiri.
Mm. Vale. Ok, pues ya está. So, Listo, era lo que now quería. we have the key. Whatever shall spring forth, that'll be something to behold. A Kika te encantan las patatas alioli. No pasarse morro comida se medio. No me digas que fue a la que enchas deu. Por un casual. Peño y pa' ahora. Tecla utilizada. Uf, tecla utilizada. Uf. ¿Dónde estaba esto? Tiki, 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 aquí. Vale. Sí, tecla utilizada fue duro, Vale. Nada. Nada. Ahora aquí nada. Aquí sí. Vale. Agora teño que subir. Porque ali se non me trabuco. Había máis verdines que tiña que abrir. Vamos a matar a este. Fora. Vale. Subimos un chisquillo máis. I think it was. Oh, thank you! I didn't think anyone would come for me. I got myself captured while going after a little friend of mine. You see, I'll be able to get back myself. Don't worry. There are more of the little fellows waiting for me back on Mount Tianjushan. We'll see each other again there. I'll be able to get back myself. Don't worry. There are more of the little fellows. We'll see each other again there. Vale. Polo outro sitio había celdas que abrir. Iso sí que xa non me lembro.
Isto ábrese dende aquí. Non. Pero que medio botón. Rango a 8. Vale, ¿podemos subir de nivel? Sí, podemos, sí. Subimos un chisco isto. Vale, vamos ahora. Ahora en principio deberíamos estar máis preparados. Cantas horas levo de xogo? Au. Unhas cantas, debo levar 11 ou por aí. O cao este vai morrer. É que... É que fai iso. Esa nos pode, verdad. Todo lo que lle quitamos de postura, esa nos lo jodemos. Joder, por fin. Por lo menos. O colacao ese non esquiva unha. Pero... Ah, que no me quedan. Pues una de putada, ¿no? Axuda realmente estásme prestando pouca. Non nos vamos a enganar, meu. Axuda estásme dando pouca.
Menudo hostia, ¿no? Such ferocity. They must have seasoned warriors among their ranks. Hostias. Trust you can handle it from here. I owe you my life once more. Hostias. Quisto novo. How very irritating. This is not where Cao Cao falls. It's not the time to prove yourself. Stand back. Dios. Battleground is to become my grave. I must learn from my failures on the battlefield. Ahí está. Ah, boss. How is it, Aman? The way appears narrow. I can see the prison further in. É dicir, que teño que pelear de novo contra a merda esta máis diante, non? Princesa? Thank you for saving my life. I am Jin of Zhongshan Commandery. It is devoted to my protection. Please forgive its impoliteness. En serio? Eunuch Zhang has been rounding up innocent people and stealing their life energy underground here. If this white snake had not guarded me, I too would be. May I ask who you are? Colonel Yuan? The one who is favored so by the stars? What fate that we should meet here? Indeed. I am Yuan Shao. So, this is what the stars foretell then. Ben Shu, I shall leave the young lady in your hands. We can't take her with us. Well, Branca vampiro non aturo robusto aiutami neso dagli oli. don't let your guard down out there. ¿Por qué te son pisapapeles en la cabeza? Tecla utilizada, joder. Cara, ya andas a facer. Aburres, tío, o qué? O mellor é por aí,
tiri. A ver, eu quero explorar. Let's move. There's an entrance to the manor just up this way. That's all the information I was able to extract from that spy, though. Are you ready? 14.000 no me da para subir un nivel, ¿no? No, quedan 3.000. Vale, por aí. Entón, por abaixo que hai? Tiki. Na porta está tocha que abrín. Que carallo? Ah, esta porta tocha é por onde entrei, ¿no? Chi. Por aquí foi por onde entrei e penso que de aquí xa non me debería quedar nada. Ui. Xa están collidos. 4 de 7, 3 de 6. Agarda non saltarme ningún. Tiki. Joder, a veces pega uns lagazos este puto xogo. Está optimizado a golpe de pelotas. Joder. Quédame 3.000. Como estas. Subir un chisco saúde. It's in complete ruins. I dread to think what lurks here. Stay alert. He appears to be drawing water from the dungeon. It is not clear what he's up to with such strange behavior. De cans máis inútiles. Asasino. Que ten que andar por aquí. Bueno. Esa está. Vale. Vale, por aquí. Plantamos bandera. Señora Juapos, voy a mirar que hay por otro lado. Y de aquí pienso que no moito, ¿no? No, por aquí donde están os cans cadáveres estos. No, pues no hai máis. Sí, porque pensaba que por aquí había algo así interesante, pero no. He may not always seem it, but Yuan Shao's not altogether a mediocre man. In fact, he's a man of honor and trusted by many. If only he wasn't so suspicious and indecisive.
Vale, imagino que por aí. Pero ainda me queda un inútil máis por aquí que matar. Oli, aí estás. Nivel 15. Chisco. Vente. Que non quero que vos untedes todos aí. Morches. Sí. Vale. Vente. Pero qué potrativo. Pero qué potrativo. O cierre mirar algunha peli. Ok, eu dentro un chisquiño xa tamén a dixo por aquí. Gracias, Javi, por pasarte. Que aproveite. Xa non teño máis? Non, xa non teño máis. Podré quitarlle as costas así, en plan de... ¡Guaya! Joder. Ata que non revente estes fillos de puta, non paro. Xa é algo persoal. Ven. Vale. Quitado. Ahí está, joder. Vale. Gracias polo seguimento, Plupervi. Como vai a noite? Sables forjados. Eu penso que tantas veces forxar un sable non ten que ser bo para el. Uy. Vale, a ver. Chaos has lingered long after the collapse of the Yellow Turban Rebellion. Now even regional lords have started scheming in detriment to peace in the land. When this temple is wildly menuda hostia, colega. like Jing Jiao emerges. Boa noite. E na que hoxe non é a miña mellor noite. Pois estou como...
Bueno. ¿Atallo? Sí, un atallo, ¿no? Sí, un atallo. Largo a verse morreu. Pois lava os dentes varias veces porque senón non vai haber xeito, eh. Deica Freddy. Si, iso que queres escutar ti esta noite, porco. Vale, pues en principio debe ser por aquí. Entón, por aquí que carallo hai? ¡Hostia! A ver, eu non estou mirando nada xa. A ver. Me cago en Dios. Joder. Coñazo de xente. É dicir que aquí o que había básicamente era unha emboscada, ¿no? Guai. Vale. Pois vamos entón a continuar polo menos ata a seguinte bandeira, ¿no? Me cago en Dios. Bueno, penso que xa vamos deixar por aquí. Ao final, canto levo? Levo unha horiña. Unha horiña. Tan mal. Así que deixámoslo por aquí. E mañá continuamos. O que sigo ver nun momentiño rápido. E a pregunta que me fixo Fred de cantas horas levaba, xa por curiosidade. Vale, isto vos sí que non ides ver nada, porque isto sí que xa non está capturado. Pero teño curiosidade por saber cantas horas levo. Perfil... Levo 13 horas 42 minutos. Dame a min que me queda todavía bastante. Co cal, bueno, vou ver se hai alguén a quen facerlle unha raid. Facerlle unha raid. Emitindo. Bueno, esto é un só, parece. Así que nada, vámoslo deixar por hoxe por aquí. Lembrad iso, que mañá ás 10 da noite volvo a estar por aquí para seguir xogando un chisco a Bulón. En principio tamén hai mañá ás 7 menos cuarto o Mix Direct. Estaremos aquí
así no que estará, bueno, realmente non sei quen vai estar, pero bueno, alguén vai estar aquí pois facendo e mirando esta conferencia. Así que nada, vémonos mañá ás 7:15 da tarde para ver a conferencia de VIX Direct e as 10 despois, bueno, pois para continuar con Bulón. Así que xa vai, agradezo pola transmisión, ata mañá. Grasiñas a vos por pasar por aquí. É iso, vémonos mañá. Sede felices, portadevos ben e esas cousas que se din. Leica.